Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, o do Constitucional. Un tema calquera cousa menos lixeiro para estas datas nas que andamos, nas portas do Nadal pospandémico. Como saberás, esta semana o Tribunal Constitucional prohibiu ao Senado, como pedira o PP, votar dúas emendas propostas polo PSOE e por Unidas Podemos, que xa foran aprobadas no Congreso e que pretendían desbloquear a renovación do propio Tribunal Constitucional. É posible que isto xa os coitases, pero se cadra tamén é posible que te perdeses un chisco en como chegamos ata aquí. Non é de extrañar, entre tanto ruido ambiental, entre tanta última hora permanente, entre tanta advertencia de que todo é gravísimo todo o tempo, o raro é non perderse, a nós tamén nos pasou. Eu son David Lombao, en este novo episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, imoslle baixar unha marcha para tentar contextualizar estes feitos, explicalos e explorar por onde poden ir as cousas nas vindeiras semanas. Do que se fala en praza.gal. Imos tentar comezar polo principio. De que falamos cando falamos do bloqueo do Tribunal Constitucional? Para iso temos que ollar a outro órgano, o Consello Xeral do Poder Xudicial, que é o máximo órgano de goberno da xudicatura no Estado. Agora explicamos por qué. Pero primeiro imos ao máis básico. O Tribunal Constitucional ten 12 membros, que se renovan por terzos, 4 cada 3 anos. No ano 2017, o Senado renovou o seu terzo. En no 2021, o Congreso fixo o mesmo co seu. En xuño deste ano, tocaba renovar o terzo que falta, que é o que corresponde a partes iguais, o Consello Xeral do Poder Xudicial e o Goberno de España, 2 postos para cada un. Ben, que pasa co Consello Xeral do Poder Xudicial? Pois ten o mandato caducado nada máis e nada menos que dende o 4 de decembro de 2018, é dicir, dende hai algo máis de 4 anos. Daquela caducou a composición do Poder Xudicial que se realizara cando o PP tiña maioría absoluta no Congreso e que, polo tanto, reproduce esa maioría, unha maioría que xa non existe. E que pasou hai 4 anos? Pois foi xusto cando cambiou a cor política do Goberno de España, cando Pedro Sánchez chegou á presidencia por primeira vez, primeiro vía moción de censura e despois con 2 vitorias electorais. Para nomear os membros do Consello Xeral do Poder Xudicial é imprescindible un acordo PSOE-PP, PP-PSOE, porque a lei exixe que se elixan por maioría reforzada de 3/5 partes do Congreso e do Senado. Esta maioría é imposible acadala se non participan do pacto ao mesmo tempo socialistas e populares, populares e socialistas. E o certo é que o PP, tanto con Pablo Casado como con Alberto Núñez Feijóo, veñense negando dende 2018 a chegar a un acordo. Por exemplo, a última negativa chegou hai moi pouco, cando Feijóo, xa como líder do PP, anunciou que rompía as conversas porque o goberno se dispuña a reformar o delito de sedición no Código Penal. Todo este contexto é importante para entender en que consiste exactamente as emendas que o Constitucional ven de prohibir votar. Imos ver. PSOE e Unidas Podemos decidiron aproveitar a reforma do Código Penal, entre outros aspectos precisamente para modificar o delito de sedición, para, vía emendas, modificar o procedimento co que se elixen os membros do Constitucional, que a súa vez seleccionan o Poder Xudicial, e eliminar o requisito de que os nomeados polo Poder Xudicial e os nomeados polo Goberno vayan ao mesmo tempo, é dicir, que o Goberno poida facer os deberes e o Poder Xudicial non os fai. Así, o Goberno cumpriría coa súa parte e o xogo de maiorías do Constitucional, isto é importante tamén, pasaría de 6 membros considerados conservadores e 5 progresistas a xusto ao revés. 6-5-5-6. Do que se fala en praza.gal. Pois este é o contexto, o que pasou xusto antes do bloqueo desta semana, do que estamos a falar. Para entender ese veto por parte do propio Constitucional a súa propia renovación, imoslle pedir axuda a Carlos Amoedo, que é catedrático de Dereito Administrativo da Universidade da Coruña e que, como sabedes, moitos e moitos de vós, tamén é o presidente da Fundación Praza Pública. Carlos Amoedo, moi boas. Moi boas tardes, David. No dereito e nos sistemas democráticos é habitual que escoitemos que o procedimento é moi importante, que as formas son moi importantes. E as formas nisto que ven de suceder son clave. Por que, Carlos? Por que non sería o mesmo que o Tribunal Constitucional, en lugar de impedir votar, anulase a reforma, imaginemos, que promove o Goberno de España unha vez aprobada e acollese os argumentos do PP, pero o fixese despois? Porque dentro do que son os sistemas de xustiza constitucional ou tutela constitucional da vixencia da Constitución, se entende que un dos límites que non se poden traspasar
na división de poderes e na inviolabilidade dos parlamentos é precisamente que mediante actos externos, como serían pois estes autos de medidas cautelarísimas, se paralice o que é o corazón da institución parlamentar e da soberanía popular, que é a elaboración das leis, o procedimento legislativo. De maneira que, por iso, estamos perante unha situación inédita, porque nunca antes, en ningún dos precedentes dos recursos de amparo tramitados, estivéramos diante dunha situación na que, por medida cautelar, o Tribunal Constitucional decretara a paralización dun procedimento de elaboración legislativa, non? Sen sair das formas, tamén é relevante que algúns dos membros do propio Constitucional, estábamoslo falando antes, estean a decidir sobre si mesmos, porque a reforma deixaríaos sen posto, para entendernos, falando en termos moi simples. Sí, desde logo, os motivos para estar preocupado e para sorprenderse, non? Mesmo até o abraio constitucional e xurídico do que está a pasar, outra das circunstancias que levan ao abraio é precisamente a non tramitación das causas de recusación, do incidente de recusación que se ten presentado por algunha das partes, non? Polo grupo de Unidas Podemos, ao que se adheriu tamén o Partido Socialista Obreiro Español, non? Porque o tema das abstencións, das causas de abstención e de recusación no ámbito judicial é un tema que afecta a imparcialidade judicial, de maneira que todos os sistemas judiciais teñen previsto que en casos onde pode haber sospeitas de parcialidade, neste caso, dun tribunal, pois se implemente un procedimento previo para que se despexen esas dúbidas de integridade dos magistrados dese tribunal. Desde logo que xa houbo precedentes no Tribunal Constitucional de recusacións que, ademais, foron tramitadas e aceptadas, de maneira que se chegou a apartar a un magistrado que era clave no ámbito ou no momento en que se discutía sobre a constitucionalidade do Estatuto de Autonomía de Cataluña, non? Don Pablo Pérez Tremps, pero mesmo despois tamén houbo outros incidentes de recusación que se resaldaron coa abstención da presidenta do tribunal e algún outro membro. Porque é moi importante subliñar que o Tribunal Constitucional non é absolutamente libre para decidir en temas de recusación, porque sería xuiz e parte. En este sentido, hai que lembrar que por riba do Tribunal Constitucional, interpretando tamén a Constitución e o noso ordenamento xurídico, está o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, que ten feito unha xurisprudencia sobre a apariencia de integridade que deben aplicar os tribunais. É dicir, non só hai que ler as causas de recusación e de abstención de maneira literal, senón que, ademais, hai que interpretalas de maneira que se garante, en todo caso, a sensación ou apariencia de imparcialidade. No caso no que estamos agora falando, é evidente que os magistrados non son imparciais. E non son imparciais pola sinxela razón de que os seus dereitos personais, a súa esfera de dereitos, vaise ver afectada pola tramitación e aprobación das emendas cuxa suspensión acaban de decretar, non? De maneira que hai un interés directo clarísimo que, creo eu, vicia de inconstitucionalidade esta falta ou este rexeitamento do incidente de recusación, non? O Partido Popular tamén fala de formas, a formación que agora dirixe Núñez Feijóo alega que non se pode realizar unha reforma como esta emendando unha lei que vai doutra cousa, neste caso unha modificación do Código Penal. Ata que punto isto é así, ou dito de outra maneira, hai motivo suficiente para que isto sexa pois unha vía pois pouco habitual ou pouco ortodoxa, se se quere decir así, para frear antes de que se vote? A ver, aquí hai que distinguir, porque hai xurisprudencia do Tribunal Constitucional, unha sentencia 119/2011, que os ouvintes deste blog poden consultar, porque verán que un dos precedentes que se utiliza se utilizará no propio auto de medidas cautelares para aceptar esta medida cautelarísima do recurso de amparo, non? Pero a situación do 2011 era netamente distinta da actual, porque o recurso de amparo que se presentou por falta de homoxeneidade dunha determinada emenda respecto do proxecto de lei que se tramitou no Parlamento Español
era, efectivamente, unha controversia respecto dunha materia, pero que foi resolta pois 7 anos despois, ou 9 anos despois polo Tribunal Constitucional a través do recurso de amparo. De maneira que esa sentencia de amparo non se saldou cunha paralización do procedemento legislativo, sino que se saldou simplemente cunha sentencia declarativa porque o texto emendado que se impugnara pois permaneceu perfectamente en vigor no boletín oficial do Estado. De maneira que aquí estamos perante unha novedade absoluta, que é a utilización das medidas cautelares para paralizar o procedemento legislativo. E contra iso non hai precedentes, non? Non sei se non hai evidentemente precedentes nas Cortes Xerais, no Congreso, no Senado, se de alguna maneira o que sucedeu en Cataluña nos últimos anos, tamén hai algúns anos tamén no País Vasco, pero fundamentalmente en Cataluña nos pode servir, digamos, non sei se como espello, como referencia, ou de alguna maneira como un antecedente de algún xeito do que está a suceder agora a nivel do Estado. Sí, desde logo que non se pode entender a degradación actual do dereito constitucional español e do conxunto de dereito, non? Sin valorar suficientemente o que nos deixou a crise económica do ano 2009 en diante e a crise enorme de legitimidade que supoñía pois que cada vez había máis indicios de que o monarca, o rei Juan Carlos, pois era un corrupto. Por lo menos un presunto corrupto. Deixémolo aí. O certo é que o propio sistema se deu conta de que había aí unha enorme debilidade do conxunto do réxime constitucional e optou por darlle unhas vacacións ao rei Juan Carlos. Non sabemos se en Botswana ou noutro lugar máis cálido, pero o certo é que abdicou e como consecuencia deso se salvou unha especie de presunción, non, de que o réxime continuaba en vigor. Pero a partir disso, a partir do 2014, se encontrou o sistema co enorme problema do desafío do proceso soberanista catalán, e aí o sistema pois aproveitou todos os resortes, incluso creou novos resortes para utilizar o dereito penal e o dereito constitucional como armas contra un desafío soberanista, como se queira chamar, que o sistema constitucional non é capaz de afrontar con todas as ferramentas e as potencialidades que tería pois o sistema do 78, non? De maneira que, efectivamente, o que estamos asistindo agora pois é as últimas consecuencias de unha deriva autoritaria do dereito constitucional español que, desde logo, non presaxia boas cousas para o futuro. Por mirar tamén a contraparte, estes días, incluso inmediatamente despois do pronunciamento do Tribunal sobre as medidas cautelarísimas, Pedro Sánchez aludía a esa posibilidade de que hai marxe para facelo, digamos, pois pola vía lenta, non? Como proxecto de lei. Non sei se iso é posible, polo tanto, pois a reforma, ainda que sexa, pois pola vía, pois se se quere máis tradicional, máis pausada e, polo tanto, por un camiño menos rápido, é posible que esa reforma se faga e, polo tanto, que o desbloqueo chegue, aínda que o Partido Popular, comentábamolo antes ao inicio do programa, continúe bloqueando o Consello do Poder Xudicial. E desde logo que parece a medida máis prudente e eficaz ao mesmo tempo para dar unha saída política á actual situación. Desde logo creo que non leva a ningures, ou polo menos non leva a un terreo onde a esquerda poda gañar a unha situación de confrontación institucional entre os poderes do Estado, entre o Congreso, o Senado e o Tribunal Constitucional. Creo que nese escenario non teríamos nada que facer porque, por desgraza, o Estado español, mesmo despois de 44 anos de andaina constitucional, sigue estando escorado cara á dereita. En ese sentido, creo que o mellor, o máis práctico e o máis intelixente é buscar alternativas facedeiras dentro da propia Constitución, interpretándoa da maneira máis progresista e máis avanzada posible e máis radicalmente democrática posible. Nese sentido, desde logo, creo que o mellor é tramitar polo cauce legislativo ordinario esas dúas emendas, que son as que son obxeto do recurso de amparo, a través do procedemento ben de proposición de lei dos grupos parlamentarios, como foi até agora, ou ben a través dun proxecto de lei do Goberno. Creo que o máis práctico é, desde logo, como proposición de lei. Aí máis país, eu creo que actuou
con moita intelixencia política, merecendo onte no rexistro da Cámara esa proposición de lei, porque ademais se dá a circunstancia de que ben aproveitados os tempos nestas 2 semanas que quedan para rematar o ano 2022, mesmo sin esgotar o período de sesión, se podería avanzar bastante na tramitación desta proposición de lei singular, ¿no? E se nas vacacións parlamentarias do mes de xaneiro é necesario habilitar unha sesión extraordinaria, pois así o pode facer a mesa, donde hai maioría das forzas progresistas para facelo, ¿no? Esta sería a vía máis práctica, ademais, e con isto rematamos, tamén tendo en conta que o propio Alberto Núñez Feijóo, inmediatamente despois da aceptación das medidas cautelarísimas, xa manifestou a súa intención de manter o bloqueo no Poder Xudicial, que, polo tanto, por esa vía non vai haber novidades, non vai haber ningún tipo de distensión, senón semella que máis en todo o contrario, cando menos ata a fin do ciclo electoral que se abre en maio de 2023. Desde logo que para o Partido Popular encabezado por Alberto Núñez Feijóo é absolutamente vital manter este pulso que levan votando desde hai 4 anos para manter un férreo control político sobre o Poder Xudicial, que é o último poder do Estado no que a dereita se sinte sólida, confiada, plena. Eles sinten que son maioría no Poder Xudicial. Esa sensibilidade de dereita que algún magistrado do Tribunal Constitucional considera que é o sistema de instalación por defecto dos xuristas deste país, e que, desde logo, non é así, pero o Partido Popular está, desde logo, absolutamente determinado a manter o pulso, porque sabe que, ademais, ten o apoio da cúpula do mundo xudicial, como está demostrando, ademais, o auto do Tribunal Constitucional, non? Pois Carlos Amoedo, catedrático de Dereito Administrativo da Universidade da Coruña, tamén, como dicíamos, presidente da Fundación Praza Pública, agradecemosche moito que estiveses no Fálase e que nos explicases, nos axudases a entender un pouco que máis alá do ruído hai veces que é complicado seguir estes fíos da actualidade na que se mestura a política e tamén o mundo xudicial. Moitas gracias a vos, é un placer. Do que se fala en praza.gal. Empezamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arrancou a Navidad no planeta. ¡Viva la Navidad! ¡Viva Vigo! Esta es la luz de la Navidad. Esta es nuestra forma de entender la Navidad, en la alegría, en la cercanía y con el confeti que ya nos inundó a todas y a todos. Pero ahora tenemos toda la luz y este árbol maravilloso. Este es el mejor árbol de Navidad del mundo. So this is Christmas. And what have you... Todo o que vimos de Fala requeriría explicación, contexto, pararnos detalles. Todo o contrario disto é o que acabamos de escoitar. Está claro quen é, cando é, deses sons que te trasladan a un sitio e a un ambiente concreto que case o podes ver, inda que non esteas vendo, como neste caso, efectivamente, era o acendido do alumeado de Nadal en Vigo a cargo do seu alcalde, Abel Caballero, pasado 19 de novembro. Nos non nos adiantamos tanto, puxémonos de Nadal agora, en vésperas case xa do Nadal. Concretamente, quen o fixo foi sobre todo a nosa compañeira Ana Liste, ali sobre o terreo, nas rúas de Vigo, para traernos de volta unha reportaxe que pudieses ler estes días en praza.gal e que comezaba preguntándose cando se fai excesivo ou exceso. Ana Liste, moi boas. Moi boas, David. Ana, comezabas esa reportaxe levándonos a Zygmunt Bauman, direinos, sociólogo, para convidarnos a reflexionar sobre o exceso do Nadal de Vigo, da decoración do Nadal de Vigo, pero tamén para mosarnos que é unha celebración que ten varias caras, que vai máis alá do gústame ou non me gusta, que isto non é branco ou negro, que hai pois unha gama de grises ou de cores, mellor dito neste caso, que non é cuestión de sí ou non, non? Pois sí, certamente o
todo o que arrodea o que é o Nadal de Vigo xa como marca en si mesma está como moi polarizado e parece que calquera cousa que digas vais a situar ou a favor ou en contra, pero non do Nadal ou das luces ou dos decorados en sí, senón dunha persoa, non? Do alcalde de Vigo, de Abel Caballero, que acabamos de escoitar. Nada máis lonxe do que se pretendía neste texto que publicamos en Praza, que principalmente o que quería era trasladar unha serie de preguntas e de reflexións que, apoiadas en Bauman, me produciu unha visita que fixen a propósito, cos ollos ben abertos ao que está sendo o Nadal de Vigo, porque hai que dicir que cando vas o mellor pois coa familia, vas de paso, pois non te paras a mirar todo, estás atendendo a túa pantalla de móvil, como fai todo o mundo, tirando fotos por todas partes e chocando todos con todas, porque nos paramos no medio a facer a foto dende o mellor sitio, non? Pois eu baixei a propósito o domingo para o centro de Vigo, para darme unha volta e para ver o que estaba facendo a xente por ali, e para ver como estaban os parkings cheos e os túneles atascados e, bueno, todo eso que se conta aí no texto e que están a vivir calquera que veña por Vigo, que teña que recorrer o coche porque os trenes están cheos e porque os autobuses probablemente tamén. En fin, a idea é que falar de ese exceso ou non exceso, pero xa non de milleiros de LEDs ou en clave máis ou menos humorística deses milleiros de bares, de se isto é unha cuestión que soamente interesa ou repercute positivamente na hostalería ou non, senón no que queda de pouso na cidade de todo isto. Falar de políticas e non de nomes, non de persoas que ocupan os cargos políticos, non? Cal é ou cal pode ser o futuro de Vigo se este é, digamos, o seu sumum como imaxe exterior. Facernos preguntas, ante todo. Porque exceso entendido como abundancia, non? E ti tamén tiras dese fío no texto. É obvio que hai miles de milleiros de LEDs, que hai moitísimas persoas que visitan o centro de Vigo para ver as luces, tamén que se estenden polos barrios. Eses miles de milleiros de visitantes, tamén o contas na reportaxe, son un dos principais argumentos do alcalde, pero do goberno, non? Do concello, tamén do tecido económico que se beneficia do fenómeno das luces, que iso é innegable, son unha atracción turística masiva e que ademais puxo no calendario, non? A cidade de Vigo, na tradicional época baixa. Ninguén podía pensar hai 15 anos en ir pasar unha fin de semana de Nadal a Vigo para ver as luces. Irías a outra cousa, un concerto, a ver un familiar, a outro tipo de evento, pero nunca a pasear, nunca pasar unha fin de semana a Vigo a ver as luces, non? Iso tamén é innegable. Sí, claro, de feito, esa é a mellor parte, a parte da reapropiación do espazo público, dun espacio no centro da cidade que ten como protagonista os coches e que é algo que calquera que medrara en Vigo viu mellorar pouco a pouco, pero que nin de lonxe estamos nun punto no que a cidade sexa para as persoas moito máis que para os coches, por desgraza. É algo do que Vigo carece o ter a situación de bloqueo en canto a súa ordenación urbanística que a día de hoxe se mantén. Entón, aquí o que queríamos un pouco reseñar é que está toda esta parte positiva de relación e de encontro, pero que tamén hai que facer unha reflexión sobre o consumo e a maneira de consumir a masiva a que nos levan certas mensaxes que rodean tamén este Nadal de Vigo, porque o mellor é a xente de Vigo a que non estaba indo a facer ese gasto, digamos, non? Entón, en calquera caso, igual pensar en ponderar ou en planificar, como se está intentando facer agora co tema dos coches e de onde meter todos os coches que chegan a Vigo, con eses arranxos de parkings disuasorios na praia de Samil,
pois non sei, quizá os ecoloxistas estean mirando que impacto pode ter de pronto encher de coches e de crear un caos de tráfico na praia de Samil, pero vaya, calquera destas cousas en ningún caso quere ser alarmista e sobre todo non ten unha vontade de pontificar, nin montísimo menos. Transloce nesta reportaxe tamén outros dous elementos que a mí me chamaron a atención. Por unha parte, pois esa reflexión do fenómeno como decorado, non? Case como plató de selfies de Instagram, de vídeos de TikTok, de todas estas cousas, pero por outra parte tamén é unha homenaxe á xente que o pasa ben, non? Por así decirlo, vimos de 2 anos pois moi complicados, nos que o propio feito de xuntarse na rúa con xente, xa non digamos só descoñecida, sino mesmo coas amizades ou coa familia, pois era francamente complicado e mesmo arriscado, non? Por cuestións de saúde, temos tamén pois esa dicotomía, non? É dicir, ata que punto pode chegar a ser cuestionable que a xente o pase ben estando pola rúa, contemplando as luces ou facendo unha foto, aínda que por detrás pois haxa quen diga, vaya, pero isto é unha cidade, non é un decorado, non? Isto é un barrio, isto é pois un lugar onde vive xente, e iso tamén nos leva a outro punto, non? Que tamén hai protestas, non? Tamén hai críticas, pois por exemplo, de xente que vive no núcleo de toda esa celebración, de todo ese fenómeno, que, por exemplo, pois ten unha nora diante da casa ou ten unha megafonía con panxoliñas durante moitas horas ao día. Sí, de novo atopámonos diante dos equilibrios. A falta de equilibrio neste caso é o principal problema. Está habendo unha organización de veciños e veciñas da zona centro de Vigo que queren protestar polo elevado, porque se superan os decibelios, porque por mor das atraccións e da Gran Nora, porque ademais a zona da Alameda é unha zona especialmente protexida e as especies, as árbores que están ali tamén teñen que ter o seu cuidado especial. Hai unha serie de factores que parece que non se miraron moito ou non se están a mirar moito. Non parece que haxa unha empatía colectiva cara a esta veciñanza, pero bueno, máis alá das cuestións políticas que poida ou non poida haber detrás destas reivindicacións, o que sí é certo que calquera que vaya por ali, penso que a ninguén lle gustaría ter prácticamente no seu salón un montón de xente berrando na Gran Nora durante toda a fin de semana e moitas tardes do Nadal, non? Bueno, é algo que pasa pois tamén en todas as festas, pois tamén lle pasa aos veciños, a veciñanza de Balaídos ou a veciñanza de Coia, cando son as súas festas, certo é, pero iso non significa que non estea pasando. Entón, iso por un lado. E por outro lado, efectivamente, despois do peor da pandemia neste ano no que recuperamos verdadeiramente a normalidade, xa nin lle chamamos normalidade porque xa vamos para diante con todo, pois sí que é un gusto ter un sitio no que atoparse e no que poder estar na rúa xuntos. Algo que me chamou moito a atención para ben é que a xente se para facer cola, para subir a carroza, para posar ali coas crianzas, que se paran para pasar por debaixo do boneco de neve xigante e facerse a foto, que a xente espera, paciencia, que non hai malos rollos, polo menos nas experiencias que eu tiven, e falo porque eu tamén fixen as fotos, por suposto. Sei que está pensado para Instagram porque eu tamén fixen as fotos. Quero dicir, non somos aquí ningún marciano, non? Que non quere dicir isto tampouco que a xente está moi susceptible con este tema, que quen non se queira facer fotos ali sexa un marciano, por suposto que non. Pero vaya, desde o meu punto de vista, o que eu convidaría a xente que vai a Vigo, por suposto, é que faga despois esta reflexión de como se poderían facer as cousas e de como quizáis falta, e isto é máis para a xente de Vigo e da comarca, unha implicación máis das asociacións, das agrupacións de base da cidade, que teñan tamén un papel, que poidan formar tamén parte do que é o Nadal de Vigo e que non sexa só ou non só un plato de Instagram, non?
Pois moitos fíos quedan aí nesa reflexión que nos trouxo analistas, tedes a reportaxe en Praza.gal para, tamén hai fotos, por suposto, das luces e das ruas cheas e sempre dende esa perspectiva de que a priori que a xente o pase ben, está ben. A cuestión é despois, pois, como cada quen o viva ou como as cidades se poden converter en escenarios onde pasalo ben. Analista, compañera de Praza.gal, como sempre, moitas grazas. Grazas. Así chegamos ao final deste Fálase número 32, que é o último antes das festas do Nadal, e por iso quixemos, pois, tirar un pouco deses fíos do Nadal vigués e das súas luces antes de desexarvos, por suposto, que o pasedes, pois, o mellor posible nestas festas. E tamén, como sempre, lembrar que se andades a buscar un agasallo, pois unha boa idea pode ser que agasalledes ou vos agasalledes co xornal da Galicia que ven. A nós parecenos un agasallo estupendo que vos fagades de Praza.gal ou fagades de Praza.gal a quen desexedes, xa sabedes, dende 5 € ao mes, e agora ademais tamén tedes a posibilidade de facer a vosa chega con tarxeta ou a través de Bizum. Tedes todos os detalles en praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza. Se pasades por ali, nos agradecémolo moitísimo e ademais, como sempre, lembra que ata 80% da túa chega por seres de Praza.gal venche de volta na declaración da renda do ano que ven. Por exemplo, unha cota de 10 € ao mes quedache nun gasto real de ata 2 € ao mes. Este e todos os episodios do Fálase están en Praza.gal e tamén en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Boas festas e ata o vindeiro.